una un amigo que iba de caza. El cine tiene una asignatura pendiente con la historia de Manuel Blanco Roma Santa, abordada en un par de ocasiones, pero desde fuera y de un modo ajeno. Arada pretende saldar esa deuda. O lobo fusión. De esta vai, es decir, creo que se merece una producción audiovisual a altura real de esta historia, de este suceso, de esta vida, de esta trayectoria de Manuel Blanco Roma Santa, que no fueron quen de dar as experiencias anteriores, mesmo proxectos cinematográficos a nivel nacional e internacional, e que, sen dúbida, pois, o tempo está para eso, para revisar, para superar, e, sen dúbida, documentadamente, que me consta que se fixo un gran traballo de documentación. Así que a investigación será a base deste de proxecto. Eu, como Ourensán, precisaba contar unha historia propia de aquí, de Ourense, e eh, me pareceu que o personaxe de Manuel Blanco Roma Santa ata, ata a data pois nunca se tratou eh, con toda a profundidade do, do personaxe. Eh, sí que é certo que cando empezamos con este proxecto eh, era unha idea bueno, de facer algo como moi pequeniño, moi iro gran, pero cada vez que canto máis investigábamos, pois máis conta nos dábamos de cantísima tantísima información que había e canto había que, que, que falar de deste de home. Entón decidimos pois eh, intentar reflexar, facer un perfil psicolóxico de un dos maiores asasinos en serie que, que hai documentados da historia de España. No, digamos que o vexo como unha grande oportunidade de pois pues de, de facer un traballo completo dende de a búsqueda a, a pesca de, de emocións, de sentimentos e digamos que Roma Santa, dende o punto de vista como, como, como un actor pois, pues bueno, cumple todas as, as expectativas que un pode, que un pode ter El rodaje comenzará en el mes de marzo, la primera fase en el Concello de Esgos. Se grabarán los primeros minutos de lo que terminará por convertirse en un largometraje. Ese adelanto podremos verlo en la próxima edición del Festival de Cine cando vamos ao Concello de Esbos a localizar eh, diferentes aldeas que, que para nós son eh, un plató increíble e vamos a localizar ali mesmo que dice que parece que non pasou o tempo, moitas delas estamos descubrindo eh, auténticos eh, escenarios que aínda van a reforzar máis a historia a historia de, bueno, que este home, porque xa o que dice Óscar, non é que só sexa a súa figura, sino que todo o que rodeaba, ao final te vai descubrindo cousas que, que ao final creo que podíamos facer moitas máis horas de grabación das que las que o mellor fagamos, non?